Eu mesmo me sorprendín da necesidade que tiñan os homes de que lle faláramos. Non? Aquilo foi unha experiencia que aprendí no camiño, Eu antes, imaginei, vou a falar desto. Entonces, así xa un pouco para resumir e ir rematando, eu creo que de alguma forma o que me levou a min era unha cuestión teórica, se temos que resumir todo o que dixen, non? É unha cuestión teórica, o feminismo incluye todas as revolucións nas que eu soñaba, é unha revolución da igualdade, é unha revolución económica, é unha revolución política, é unha revolución sexual, familiar, etc. Entonces, pois creo que é unha ideoloxía que me sirva a min para parte do que eu levaba loitado na miña vida, non? Unha revolución pola diversidade, polas identidades, por vivir feliz, que era un pouco o obxectivo que de alguma forma que eu aprendera na filosofía, non? Primeiro, demostrarlle o camiño aos homes heteronormativos, vamos a chamar os malotes nos institutos, cara onde vai. E o camiño que lle abre o feminismo. Todo o que teñen que gañar co feminismo. Punto 2. Apoderar os nenos que podendo ser heterosexuais non son normativos, non responden ao modelo clásico de home e que son os máis violentados por estes outros homes. E terceiro, os nenos que son gays. Tanto que o mostran como que non o mostran e entón eu convertíame na súa voz. Porque eles non podían expresar yo lidiante. Entón o dor e o dano deles, non? Pois era esa idea.